como dixo un sabio, a Kamiki de Terutalina, o que hai que ser é músico, non pode ser un gilipollas, tío, sabes? Non seas gilipollas, que seas bo músico e xa está, tío. Mira, E seas boa persona tamén. ahora que nombras a Terutalina, que nombras a Miki, que vos sodes... Porque isto é unha pregunta, xa vos dixe, que esta pregunta vou facer solamente a que vos fan moitas veces, pero é que vos sodes de Muros, e Muros, aparte de ser un... Que é porque me faledes que digades a xente, vida a Muros, bueno, ir a Muros se non sodes fode chinchos, se sodes fode Non chinchos veía non esa Muros, vaiades, non veía esa Muros. vale? Animar a xente a ir a Muros, pero é que Muros, Terutalina, os rapantes, de Rapans, Isdexia, de Leiva. Iba a dicir máis, pero se me acaban de ir da cabeza. Completademe vos que talento hai en Muros. Capital Boscov. Na capital Boscov. Despois hai grupos de chavales que están salindo ahora, en plan, que están empezando a tocar e así. Os balallos. Sí, e despois hai rollo xente, por exemplo, Monolius é de Muros, tío. Bueno, Monolius son de Muros tamén. Linda aí un pouco. Mon é de Muros, joder. Bueno, a ver, son de Noia, din que son de Noia, pero son de Muros, todos son de Muros. Joder, Trapos Sucios era de Muros, tío. Que aparte Trapos era, tío. E despois hai chavales tamén que son músicos, tío. Os que están usando autotune tamén son músicos, tío. Sí, tamén hai moitos chavales empezando a sacar música así dese rollo rap e tal, que tamén mola moito. Lil J e tal, sí. En Muros non haberá outras cousas, pero música, gracias a Dios, ben que hai. E eso dá gusto, tío. Sí, ahora mismo hai conciertos cada punto fin de semana, en Muros. Sí. E con bo rollo entre vos, ademais. Sí. Iso é importante, joder. Se non houbera bo rollo, eu creo que non habería tantos grupos tampouco. É que o que falábamos fora de directo, claro, porque, joder, vos falades de Terutalina como un referente ou como algo que marcou un pouco que fixéchedes, os rapantes falan deles, Terutalina estrena algo e leva os rapantes a actuar con eles a Capitol, tives as redes sociales vosas, as deles, a interacción, vedes, mólame, porque, por exemplo, ves que anuncian os rapantes nun festival e aí está vos comentando, ou Terutalina ou de Leiva comentando, e fales moi ben todos de todos, seguramente haberá algún por aí en medio que sexa un pouco especial, pero ao final, o que falamos igual con estilos de música, que ti fales ben de Terutalina non te vai a provocar que ti non vayas a tocar ou que non escuchas a tua música. Claro. Que va, de feito, sempre chegou unha man no que poden, sabes? Non só o Terutalina, sino o resto de grupos. A ver, ao fin e ao cabo somos todos da mesma vila, sabes? Xa non digo do mesmo concello, a maioría da mesma vila, sabes? É o que che dixo antes, moitas veces cando, nós damos unha gira, vimos tocar en Santiago, traemos os rapantes, cando les dan unha gira van tocar a Coruña, levanos a nós, ou de Leiva, ou xa, a nós Terutalina levámonos tamén a tocar na súa gira esta de, non sei cando foi, en Muros tamén. Pero sempre nos axudan en todo, tío, nos axudamos a quen podamos, claro, os que están vindo ahora, tal, de balallos e tal, sempre lle botamos pa tamén cando podamos. É que, joder, eso, o sea, aparte, hai concertos todas as semanas, ahora por desgracia aquí na Coruña hai menos salas das que había, e eu creo que en toda Galicia hai salas que tiveron que pechar, pero é que hai días, hai vilas e hai horas para que, home, chegar un momento no que lógicamente non todos poden tocar, nin pode estar todo o mundo a un nivel máis top, a un nivel un pouco de vivir ou de poder ter algo con isto. Pero, joder, moitos sitios para tocar, non pasa nada, poder... Non, joder, mira, o Castelo Rock, tío, sempre levou un grupo local. O Castelo Rock ten a suerte de que cada puto ano pode levar a outro distinto. Leva así moitos tempos, tío. Un ano vai de Rapans, outro nós, outro non sei quen, outro non sei... levan así anos, tío. Joder, é que dice canto leva vendo grupos aquí. Suís, de Terutalina despois, que son todos o mismo, pero bueno. Jackas, son todos, tío. Todos foron en Muros. Pero falabasme antes da sala para ensayar. Sí, sala NAS. A sala NAS, claro, a eso de acceso... O sea, ti estás ensayando e pode entrar a xente... Sí, quen quere ir a seres de Muros, tío, ti podes ter un grupo, ti eres de Muros, faz un grupo, se eres de Muros, bueno, non sei se son o 60% do grupo,
E hai un porcentaje por si ven alguén de fora, non? Claro, tens un 60% ten que ser de muros, e xa podes ensayar. A ver, haberá quen sea un puto gilipollas que non quere que entre no seu ensayo a molestalo. Normalmente, tío, nós vamos a ensayar, veñen joder, archivo adxunto, tío. Mítico archivo adxunto. Que nos olvidamos, veñen a ensayar, tío, ou vamos a ensayar nós, entrade, e veñen a, eu que sei, tocarse uns temas, beber unhas cervezas, tío. A falar ali un pouco, para estar un pouco todos. Ao final, todos os grupos de muros, o sitio de reunión ou era a sala Nasmo, tío. Porque moitos grupos tamén agora van a súa casa ou calquer movida, dice o Cavi sobre todo, porque son unha puta mierda. Pero se nós vamos, Archivo Xunto vai, de Rapan se está indo, creo. Todos xuntámonos ali, tío. Hoxe ensaya Archivo Xunto, vamos a Astría a tocarlle un pouco os huevos, ¿no?